E hoxe, Marcos, vasnos a ensinar coa inestimable colaboración de Bernardo Montaña, a persoa que está máis en forma deste equipo do termómetro, pois como podemos facer, como sempre nos explicas, Marcos, non enfrentándonos ao atracador ou atacante, senón gañando tempo, gañando espazo para poder largarnos, non? A ver, sempre temos que ter en conta que se nos derriban e nos tiran ao chan, aí somos víctimas fáciles, o cual temos que minimizar o tempo de estar no chan e levantarnos o antes posible. Efectivamente. Se non nos quedase máis remedio que entrar nesa loita, porque se nos cae en riba, sea ou ven encima de nós ou ven entre as pernas, porque non vamos a decidir nós como caemos. Claro. Vai a ser a situación, e unhas veces vai caer encima de nós, vai ter unha serie de ventaxas, e outras veces vai caer entre as nosas pernas, a un lado e demais. Según como caia, podemos ter unha resposta ou outra. Non sempre pode ser a mesma, porque volvemos ao mesmo. Hai diferentes variantes. Depende da posición na que caemos. Vale, e como ides a ilustralo, Bernardo? Ti que fas de Imos malo ata o centro ou de... de plató, parece Pero que Sí, fai de perfecto. atacante? Sí, o que Quen fai de atacante, ti ou Bernardo? Vamos a deixar que sea Bernardo o malo. Bernardo é o malo? Vamos a deixar que Eu póñome a cuberto, que sexa póñome a Bernardo o cuberto. malo. Calquer tipo de agresión temos que ter en conta que vamos a facela a modiño para non ter riscos de lesións, sobre todo para Bernardo, que ten que durar toda a mañán no programa. Vale, en calquer agresión que poidamos caer ao chan, nos agarran, nos empuxan, nos collen do pescozo e polo que sea, ao levarnos hacia atrás, damos un traspés e nos caemos ao chan. E a outra persoa ven en riba de nós, ven en riba de nós e aquí intenta atacarnos, golpearnos, igual que facemos de pé, buscamos unha posición de protexernos e se nos pegan intentamos controlar polo menos un dos seus brazos, bloqueamos e con noso pé o seu pé. Para que? Ahora ao levantar a cadeira, facer unha ponte, non ten punto de apoio, cuidado aí, e xa invertimos a posición. Ahora podo ser eu o que traballe, golpexamos, golpeamos... Aí non. E saímos. Sería unha das posibles respostas. Vale, moi ben, vale, perfecto. Despois, se na mesma situación caemos e en vez de caernos en riba queda entre as nosas pernas, o mismo que vai facer é intentar agarrarnos, estrangularnos ou pegarnos. Bueno, pois a medida que vai traballando, sempre que poidamos, vamos a bloquear os seus brazos. Sempre que poidamos. Vale. E desde aquí, se somos capaces, unha vez que temos os brazos, podemos tentar a de antes ou ben subir as nosas pernas detrás da súa caluga. Subimos aquí e cerramos. E os seus brazos os abrimos. Se tiramos con tensión, romperíamos polos cóbados. Ou ben podemos facer o mismo que antes. Tiralo de lado. Aquí podemos golpear. Non perdemos o control deste brazo que tería a luxación no codo. E aquí poderíamos golpear para botalo, apartarnos e volver. A levantarnos nós e manter unha distancia o suficientemente prudente ou marcharnos correndo para non continuar a historia. E se volvemos, perdón... Sí, aí recupera aí o micro, Marcos. Volvemos ao mesmo. Se caemos ao chan e se nos bota en riba, e en vez de ter os brazos estirados para poder traballar como antes, colle e está máis pegado a nós, moito máis pegado, e non temos opción de traballo, recollemos a súa roupa, agarramos ben a roupa e aquí cambiamos e ca súa propia roupa o podemos estrangular. Buah. Co cual procederíamos unha estrangulación sanguínea, podría ser unha estrangulación sanguínea, como xa falamos do mataleón no seu tempo, que é o que nos provoca esa estrangulación, que perda o sentido, co cual gañaríamos o tempo porque el quedaría sin sentido no chan, poderíamos levantarnos e marcharnos sin moito máis problema. Bernardo, como viches as situacións? Violencia cero, mellor, non? Non, pero... Claro, é que aquí Claro, Marcos é un profesional, pero... Son pautas, son tips que lle chamamos que son prácticos, pero que todos podemos aplicar no caso de vernos ameazados ou vernos atacados. Correcto, volvemos ao de sempre. Todos estes tips son tips que podemos aplicar. O meu consello é que sempre teñamos entrenado un pouco estas cousas. Que mellor sitio que conmigo nos meus cursos, non? Marcos, unha rápida que che pido, xa que mencionaches o mataleón, Sí. que moitas veces está de actualidade, se neste caso, imagínate, ti queres atacar a Bernardo con ese método, que recomendarías a alguén, non? Porque isto é moi de xente maior que trata de sacar cartiños e que alguén O quere tema facerlo. do mataleón volvemos ao mesmo. No chan non se pode facer da mesma maneira de defensa se está en riba. Podo facelo se eu lle ganei as costas. Ajá. Tendo de frente teño que facer outro tipo de estrangulacións como a que vimos. Ou ben
a que fixemos agora, ou ben acollendo a súa roupa, e simplemente con tensar ben detrás, e os meus nudillos que entren aquí, el xa non está tan cómodo. Se o temos no chan, estamos presionando as dúas carótidas, os nosos nudillos. E se o temos no chan, claro, aproveitamos que o temos pegado a nós e non ten maneira de marchar, de recuar. Entón, aí poderemos apretar ben sobre as súas carótidas, co cual limitamos a E de costas, como sería? De costas xa teríamos que traballar máis sinxelo, co mataleón, ou con outro tipo de estrangulación. Si che ganase a posición e quedase estivo ca baixo. Outro día falamos do mataleón aí máis longo e tendido. Grazas sempre, Marcos Bermúdez, por acompañarnos no programa.